Achéguense ben porque para observalo é preciso estar ben preto. Estamos ante a árbore de Nadal máis famosa de España nos últimos días. Está no Piñeiriño, en Vilagarcía. Aquí a Asociación Veciñal do Barrio está dando moito que falar pola súa árbore de Nadal. É a máis pequena de España. Levamos varias semanas vendo a alcaldes de toda España, competindo a ver quen a ten máis grande, non? A árbore, non? Pero sí que é certo que vimos que daba para a broma, non? Tirar así un pouco das orellas e decidimos nos presentar a árbore máis pequena de España. E vai, se é pequena, ten 1 centímetro de alto ou 2, incluímos tamén o texto. A árbore mide 2 centímetros se temos en conta a maceta, se quitamos a macetiña, que está feita con corcho, por certo, pois mediría 1 centímetro. Pero a pesar do seu tamaño, a esta pequena gran árbore non lle falta detalle. Ten varios elementos. Creo que o tronco para manter de pé a árbore pois empregou un alambre que tiña pola casa, despois tamén empregou un musgo, e empregou tamén pois 3 luces LED, non? Porque estamos tamén na era das luces LED, que están como de moda, non? Tamén tal, pois por competir un pouco con Vigo, pois metimos 3 luces LED na árbore. Detrás desta creación está Marián García, unha artesá da zona que foi a que se encargou de materializar esta idea. O resultado salta á vista, aínda que para unha mellor observación se cadra é mellor tirar de lupa. Como é a árbore máis pequena de España, pois facía falta unha lupa e, instalamos unha lupa na mesa da propia, onde está instalada a propia maqueta, que, por certo, a maqueta pois tamén representa a rúa a rúa principal do noso barrio, o barrio do Piñeiriño, non? A rúa Camilo José Cela. En este barrio toda a veciñanza presume con orgullo da súa xeitosa árbore, un fenómeno que trouxo ata aquí a medios de comunicación de toda España e que mesmo traspasou as nosas fronteiras. Contactou connosco unha persoa que é enxeñeira biomédica, creo que é o oficio que me comentou, para ver de empregar algún sistema que ten ali el no seu laboratorio, onde traballa en Holanda, para facer toda a máis pequena árbore o ano que ven. Unha idea de facer esta árbore aínda máis pequena que tamén propoñen xa moitos veciños, co obxectivo de que grazas a ela, a esta pequena árbore, o Piñeiriño sexa cada vez un barrio máis grande.